Todas as hipóteses están abertas na investigación sobre a morte dun rapaz de 18 anos onte en Pontevedra. Como ben digo vostede, as líneas están absolutamente abertas, hai que esperar a que traballen os corpos de seguridade do Estado e, polo tanto, vamos a ver, en función de os que se poida apreciar, pois daremos algunha noticia máis. De momento está todo aberto. Os feitos rexistráronse pouco antes das 9 da noite na contornada pasarela de Madeira da rúa Rosalía de Castro. Os servizos de emerxencias foron alertados despois de que se localizara un mozo no leito do río Gafos. Cando foi retirado da auga, a vítima estaba en estado moi grave. Os sanitarios conseguiron estabilizalo no punto para trasladalo a un centro sanitario, pero finalmente faleceu no Hospital Montecelo. Bueno, a policía está investigando absolutamente todo, fai falta ter desde a autopsia para saber exactamente cal é a causa da morte, pero, polo tanto, vamos a deixar traballar. En todo caso, aproveitar para dar os nosos pésame e as nosas condolencias aos familiares da víctima, que dende logo, este momento é o importante, pero a policía está traballando en todas as liñas. Aínda que inicialmente se informara de que a Policía Nacional detivera unha persoa, hoxe esta versión foi desbotada. Os axentes si interrogaron un menor de idade que se atopaba co falecido. Agora as pesquisas diríxense a aclarar as circunstancias do falecemento deste mozo. A Policía Nacional, que se encarga da investigación, terá que determinar se a morte foi accidental ou se produciu algún suceso previo que rematou no fatal desenlace.